E falando de premios. Que? A que estamos nominados? Nada. No, eu cuestioname o tema dos premios por unha cousa que falábamos outro día, joder, que parece que no audiovisual ou na literatura, parece que solo as artes poden levar premios e tal. Sí, total. No, eu creo que debería de haber premios para todos os oficios, para todas as profesións, todo o mundo debería de ter, pois, non sei, algo no que resaltar e que se fose recompensado de alguna maneira. No seu traballo. Claro, no sei, dentro do seu traballo e circunscrito no seu... Claro. Se hai todo premios, que? Se hai todo premios, logo... Hai que valorar o traballo da xente, xa. Pero sempre hai competencias, hai todo premios, non hai competencia. É un pouco para que todos os traballos son importantes. Moita competencia. Non, porque hai premios para todo o mundo. Competencia, pero competencia entre no teu traballo, na tua oficina. Claro, entendía mal. Claro. Perdón. Entonces eu quero propoñer uns premios bastante mequemeques para que cada empresa aplique na súa propia oficina ou no seu centro de traballo. Cal serían esos premios? Vale. Eu creo que deberían de ter cuantía económica tamén, recursos humanos, as orellas ben postas. Trofeos conmemorativos diseñados por nun artistas, auditorio grande. Sí, diseñados por artistas plásticos, un bo trofeo conmemorativo, non nada desta ferralla rara chunga. No, teñen que ser ben, joder, porque hai que premiar os teus empleados e merecen un trato ben aí a favor. Non só unha cesta pobre de Navidad. No, merecen premios, que se lles premio polo seu traballo. E eu propoño 10 premios para que as empresas empecen a aplicalos xa. Por exemplo, o primeiro, o premio Pachanguero. Vale. O premio Pachanguero é para, evidentemente, o que máis festas organiza ao longo do ano. Se vincula con canallita. Pachanguero de non de pachanga de fútbol. No, de pachanguero de fiesta. Vale, de pachanga de pachanga. Se toma os cacharros. No, premio Pachanguero, chameilla así. Logo o premio Chill ou o premio Nirvana a esa persoa que discute menos e tamén é capaz de apagar lumes. O sea, é a mítica persoa da empresa que concilia pois a que máis lumes apagou durante o ano. Premio Chill para esa persoa. Premio Chill, encántame. Claro. Premio Ave Nocturna a persoa que traballa máis de noite. Non lle manda a ninguén, pero traballa máis de noite porque e non cobra esas horas. Non cobra, pois bueno, polo menos un premio Ave Nocturna, veña. Un correo ás 3 da mañá. Sí, o que se pon aí con correos ou a facer extra. Poñede límites ás vosas horas de traballo, por favor, vos lo pido, Premio Loco Fitness para esa persoa que máis organiza pachangas, esta vez sí. A persoa máis deportista da oficina e que máis vela polo que actividade física dos seus compañeiros. Moi ben. Premio Loco Fitness. Premio Monstro do Café para esa persoa que máis cafeína consume ao longo do ano. Meu café. Ojo con esa arma, Ojo con esa arma capitalista que pouco se fala. Podes incluir, dixeche aí o... Podemos incluir, entender que o café apareceu porque aos capitalistas lle conviña moitísimo que a xente fora moi aplicada e que a súa produción medrara, porque evidentemente os horarios, bueno, as xornadas laborales e os esforzos laborales que facemos non son reais cos nosos niveis de actividade. O café é a xornada laboral o que a creatina é a xente que vai ao gimnasio. No, pero ojo, pero é unha das sustancias psicoactivas que máis consume a xente no mundo, o sea, take care, porque é unha droga. Ahora fora bromas, é dicir, que hai adicción á cafeína. Reflexión, eu cando estaba traballando nunha axencia de publicidade, o guai desa empresa que, como mola, é que tiñamos unha cafetera de café de moer de gras, en plan, tomade pa vos, e poñíamos tecno. Era café e tecno. E onde estabas metido, cara? Era traballar. Era horrible. Ahora que o penso, daquela con 20 anos era como, estou aquí, como mola. Moi tóxico, enfermizo. Igual que o combustible para ideas de puta madre tamén pode ser unha mierda para desestabilizarnos e que realmente non disfrutemos da nosa vida naturalmente. Quédame 5. Veña. Quédame 5 rápidos. Vale, vou polo sexto. Premio Lince. Premio Lince para esa persoa que máis... Que lle dan as luces No, é para esa persoa que ao longo do ano é capaz de desenmascarar líos entre compañeiros, líos no sentido de amorosos. Sí, pois esa persoa lince que está desenmascarando e que sabe con quen está cada quen. A cotilla. Lince, premio Cuore, premio Cuore. Premio Cuore, premio Hola, premio que queirades. Premio Pronto, sálvame. Premio Un Pé na Tumba para esa persoa que máis enferma ao longo do ano. Eso me mola, tío. Premio Pillei un atasco para, evidentemente, esa persoa que máis veces chega tarde ao traballo. O que inventa excusas. Ese. O que quede na cama. Está me gustando. Sí. Premio Grima Lingua Bífida para esa persoa que difunde falsos rumores e cotilleos tamén un pouco en relación co outro, pois entre os compañeiros e que quere como meter unha nube tóxica ao redor para viciar a atmosfera. Premio Tóxic. Premio Tóxic, Grima Lingua Bífida. Premio
funcionario, entre comillas, para o empleado máis empeorado do ano, ese empleado que se acomoda con certas... Funcionario! Sí, é o que se acomoda triste e... que ten que ser O absorbe a recibir este empresa. premio, sabes? A empresa o absorbe No, a ver, non me quero meter con nadie, pero é un premio Pero para sí. pero é un premio para esa persoa pois que leva un tempo no traballo e en vez de mellorar empeora porque recolle vicios, comodidades, Sí, no, sí. entonces Claro. pois vais facendo menos cada vez, fas menos, sempre buscas algunha excusilla para facer menos. Actualización do Office, non sei que é eso, vou deixar de traballar. A Windows ¿Dónde 11, no. está mi becario? Me quedo en el Windows 10, no quiero el 11, Sí, joder. Hoy se me puso a actualizar Windows, hoxe non traballo, Sí. joder, sabes? É verdade. Moi está, bons premios, Vale, tío. vale. Guapísimos. Miguel acabó la sección. Exército